Estamos no liceo, acaba de presentar Adela Figueroa Matria, un señor libro que temos que ler, e que está aí dividido en tres partes, Adela, decías, non? Sí. Recórdanolo, por favor. Pois a parte máis directa da terra, a segunda parte é aquela parte da, de intimidade, de distopía, e a terceira parte é un sonho, o sonho dun sonho. Que cada unha destas partes ten un porqué. A primeira é a miña preocupación, dor e amor á terra. A segunda parte ten máis a ver con aquela etapa do confinamento, e a terceira parte ten a ver con a preocupación que me deu a min aquelas persoas que tuveron que estar ingresadas e con un coma inducido. Ajá. E entón aí eu quixen investigar e quixen profundizar nos sentimentos que se podían despertar nunha persoa nesa situación. Bueno, por todas partes a bióloga, tamén a poeta, pero a bióloga sabe moito, Adela. Sí, que eu estudiei bioloxía por vocación, porque me gusta moito. Gustei moito da miña carreira e estudiei con gusto. E gostei moito de exercela. Ecoloxía, xenética, bueno, hai partes que sí te gustan de maneira moi especial, sí, ¿no? Especial, sí. Bueno, ese amor á terra, dende sempre, decías, dende os 16 anos xa, convencidísima, moito antes tamén, con respecto á lingua, sí, me decías, sí, ¿no? Sí, realmente os motivos que a mí me moven son a preocupación pola miña terra e o meu país. O meu país o utilizo como realmente, para min é unha alavanca donde me apoio para a preocupación pola planeta inteiro. Uh-huh. Pero este é o meu país, é a miña responsabilidade. Muy e entón, bien. Por iso, as mulleres tamén, a situación das mulleres é outra cousa que me preocupa. Escoiten eso, este é o meu país, é a miña responsabilidade. Encantoume. Noraboa, Adela. Gracias. Noraboa.